Eu veño por falar de dereitos lingüísticos. Imagínome que falamos de dereito e é unha materia algo árida, non? Pero tendo en conta que o coñecermos a legislación que ampara os nosos dereitos sempre contribúe a defendérmonos mellor. Son os dereitos lingüísticos dereitos fundamentais? A Declaración Universal de Dereitos Humanos de 1948 di que que está prohibida a discriminación por motivos de raza, cor, sexo, idioma, religión, opinión política ou de calquera outra índole. Porén, 30 anos máis tarde, aprobada a Constitución Española, vemos como no seu artigo 14 elimínase, omítese deliberadamente a mención á lingua. E di así, os españois son iguais ante a lei, sen que poida prevalecer ningunha discriminación por razón de sexo, perdón, nacemento, raza, sexo, omítese a lingua, curiosamente, religión, opinión ou calquera outra condición ou circunstancia persoal ou social. Foi un despiste, foi deliberado, verdade? Vemos que pouco antes, en 1966, transponse igual un artigo idéntico ao de 1948 da Declaración Universal. Temos entón o Pacto Internacional de Dereitos Civis e Políticos e prohíbe a discriminación e inclúe tamén a mención da circunstancia de lingua. Cales son as características da legislación autonómica en materia lingüística favorable ao galego? Ben, falamos sempre de normas de primeira xeración porque están sen desenvolver. Estou a referirme ao Estatuto de Autonomía, á Lei de Normalización Lingüística, posto que asentando a filosofía e os principios que han de informar o ordenamento xurídico que mane delas, están aínda por desenvolverse. Fáltanos a segunda xeración, as normas que perfilen, que concreten os nosos dereitos un a un en ámbitos pois como a sanidade, a hostelaría, o comercio. Iso sí, non esqueceron o decreto do plurilingüismo. Aí sí que meteron a man para legislar contra o galego, o chamado decretazo. Son normas que, na súa maioría, están fixadas polas cortes estatais, como veremos, non polo Parlamento galego. O Parlamento galego, a pesar de ter as competencias para legislar sobre o galego, precisamente para iso existe esa institución, fúxelle moito. Non veremos algunha norma e veremos como pasa de puntillas sobre esta materia tan importante que é da súa competencia. Entro xa de cheo no que son os dereitos. A que temos dereito? Temos dereito a que tramiten en galego o procedimento administrativo na Administración Xeral do Estado cando sexa un órgano con sede en Galiza. Temos dereito a exixir que se tramite ese procedimento en galego. Teño que destacar que a Mesa pola Normalización Lingüística prestou asesoramento legal a un cidadán xa o ano pasado, este ano recaiu sentenza ao seu favor, e acabaron recoñecendo que a Axencia Tributaria vulnerara o seu dereito á escolla lingüística. Este artigo é fundamental cando nos dirixamos ao INSS, ao Instituto Nacional da Seguridade Social, á Axencia Tributaria, todos estes organismos que teñen sede aquí e que, como digo, o que temos é que solicitar que ben sexa un expediente solicitado por nós, un expediente incoado á instancia nosa ou ben xa incoado de oficio, se poida tramitar de a nosa escolla lingüística, dende que exercemos o noso dereito, en diante en galego. Temos dereito tamén a sermos atendidas en galego por un empregado público. Aí podemos invocar dúas normas, dúas leis, unha é o Estatuto Básico do Empregado Público, e outra é galega, aquí sí que legislaron que é a Lei do Emprego Público de Galicia. E as dúas veñen a dicir exactamente o mesmo. A obriga de garantir a atención dos cidadáns na lingua galega sempre cando solicitan. E entón eu chamo a atención aquí porque isto significa que estamos ante un dereito de xustiza rogada. É dicir, que mentras non o solicitemos, non necesariamente dicir, temos que solicitalo cando aquel funcionario non nos atende de oficio xa, de inmediato en galego. Temos dereito tamén a recibirmos os formularios en galego da Administración do Estado. Normalmente xa hai uns formularios en formato bilingüe, ora ben, en función da súa extensión, da súa complexidade, pode que haxa en
por separado. Entón, aí sí que fai alusión a que hai unha versión na outra lingua a disposición do cidadán que o desexe. Temos tamén dereito a galeguizarmos o noso nome e a restaurar os apelidos. A lei do Rexistro Civil, a verdade, que dá para outra sesión, non dá agora mesmo para introducirnos de cheo nela. Eu só vou dar unha serie de pinceladas ao que por riba temos dereito. Temos dereito a solicitar a inscripción dun feito, dun acto, un nacemento dun fillo, o noso matrimonio, unha defunción que se practique, que se asente nos libros, nos tomos do Rexistro Civil en galego. Temos dereito a solicitar tamén a expedición dun certificado destes actos en bilingüe. Temos dereito a galeguizar o noso nome. Temos dereito a regularizar ortográficamente conforme ao galego os apelidos deturpados. Temos o dereito tamén a obtermos a escritura notarial en galego, en virtude do artigo 149 do Regulamento do Notariado. Temos tamén dereito a outorgarmos no estranxeiro testamento en galego perante un funcionario diplomático ou consular. Temos dereito a intervirmos en galego nun xuízo. Sexamos partes, abogados, procuradores, interveñamos como testemunhas ou como peritos, temos dereito a que as nosas actuacións orais ou por escrito poidan desenvolverse en galego e terán plena validez e absoluta eficacia. Temos dereito tamén a obtermos as notificacións judiciais, as sentenzas, os autos, dilixencias de ordenación, etc., en galego en virtude do artigo 7.2 da Lei de Normalización Lingüística. Temos dereito tamén a obtermos a póliza de seguro en galego. Mirade, o artigo 8 é tan sinxelo como que di aí. A póliza do contrato deberá relatarse á elección do tomador do seguro en calquera das linguas oficiais no lugar onde esta se formalice. Pois ben, estamos ante unha lei do ano 80. 40 anos máis tarde, vemos como as compañías de seguros aínda non poñen a disposición dos cidadáns unhas pólizas calquera, a do automóvil, a de fogar, etc., en galego. Foi por iso que recentemente demandamos a Allianz en defensa dos intereses dun socio noso, dun socio da Mesa pola Normalización Lingüística, prestándolle cobertura para exixir a esta compañía a póliza en galego. E recentemente acaban de contestar que efectivamente que se conforman, tivemos que demandalos, exixíndolo, porque a reclamación extraxudicial como se non chegase. Entón, tivemos que acudir ao xulgado para exixir que se lle facilitase a esta persoa unha póliza, nada máis e nada menos, unha póliza en galego. Así estamos a estas alturas. Temos dereito a sermos atendidos en galego nun establecemento comercial. Aquí, curiosamente, exercendo a súa potestade legislativa o Parlamento, curiosamente, hai unha simple remisión ao disposto no artigo 5. ao artigo do Estatuto de Autonomía, que di iso mesmo, que ninguén poderá ser discriminado ou atendido incorrectamente por razón da lingua empregada. Bueno, para iso, en fin, usar tinta para isto, para facer unha remisión a unha norma que xa existe sen desenvolver os dereitos dos galego falantes, pois, sinceramente, para min é innecesario. Non aporta nada, non achega nada, e este artigo, por desgraza, é prescindível completamente. Non? Como dicía, o Estatuto de Autonomía, xa sabedes, a lingua propia da Galiza é o galego, é unha remisión da lei anterior que facía alusión, os idiomas galego e castellano son oficiais e ninguén poderá ser discriminado por causa de lingua. É unha transposición do Estatuto de Autonomía e, como dicía, non achega nada. Os topónimos galegos. O artigo 10 da Lei de Normalización Lingüística di que os topónimos de Galiza terán como forma oficial única a galega. Así que nada de Foro Económico de la Toja. Non fai falta que veñan a dicirnos como nos chamamos. A Carta Europea de Linguas Regionais e Minorizadas daría tamén para, non unha sesión, daría para moitas sesións. Eu traio bola un pouco a despezada aquí, pero o que vos recomendo é que a leades. É unha norma, que un tratado internacional que recolle unha serie de dereitos que aínda están por implementar no Estado español. Estado español
ratificou a Carta Europea no 2001, no goberno de Aznar, ao máximo nivel. España sempre ratifica ao máximo nivel para despois incumprir tamén ao máximo nivel, porque está reiteradamente sendo chamada a atención por parte do Comité de Expertos que avalían a Carta Europea, sinalándolle que cada certo tempo, lembrándolle cales son as súas obrigas, os seus compromisos, en virtude da Carta Europea ratificada, e que insistentemente o Estado español, ao respeito do galego concretamente, incumpre. Falamos de ensino, o artigo 8, o artigo 9 de xustiza, medios de comunicación, vida económica e social. Que non nos deixan facer en galego? A verdade é que, curioso, non? Curioso que vivimos en democracia, parece que a lingua é oficial e que podemos usala en todos os ámbitos, como acabamos de ver, hai moitos dereitos que estamos explorando. Ah, sorpresa, non nos deixan casar en galego. Recentemente veríades na prensa unha parella en Vigo que nada máis que se lle exixe á xuíza que lea tres artigos do Código Civil. Sospeito eu que non será por un problema de coeficiente intelectual. Esa señora estudou e puido sacar unha oposición adiante, porén non quen de ler simplemente tres artigos. Entón, esta parella casará en breve a través dun intérprete tradutor. Que exótico! Como se fosen, non sei, doutra nacionalidade, e entón houvese que, para garantir o seu que prestan consentimento informado, que son conscientes do acto e dos seus compromisos, ademais vai ler iso, os seus compromisos, a igualdade entre home e muller, é dicir, algo completamente simple, non ten ninguna, non se apreza ninguna dificultade neses artigos. Bueno, en fin, nesas estamos agora. Que non podemos facer tampouco? Pois recorrer en galego as sancións impostas pola Dirección Xeral de Tráfico, porque o Centro de Tratamento das Denuncias non está en Galiza, que está en León. Como dicía antes, non se constata unha regulación da atención á clientela en establecementos comerciais. Ser atendido sin discriminación e demais, pois iso é o previsto, non? Agora non se percibe ninguna establecemento dun beneficio, dun dereito en favor dos galegofalantes na atención en establecementos públicos. Para min, os peores son os prexuízos sociais, porque o galego serve para todo. Confiade na condición oficial do galego, invocade a oficialidade do galego sempre e en todo lugar para dicir que a nosa lingua é tan válida como o castellano e que temos dereito a vivirmos en galego en plenas circunstancias de igualdade. Que non nos veñan coa falacia de que é unha lingua cooficial. ¿No? Cooficial, cooficial. E que nin siquiera entenden que significa o sufixo co, que deberían ir ao dicionario para que entendan que non estamos falando dunha lingua de segunda. A nosa é unha lingua de oficialidade. Estamos falando da oficialidade. Fala de galego mesmo cando polo impidan. Porque só denunciando podemos visibilizar o conflicto lingüístico e a súa injustiza. Canalizade as queixas á liña do galego ao e-mail que pon ao servizo a Mesa pola Normalización Lingüística, que presta asesoramento legal gratuito, neste correo electrónico, liñadogalego@amesa.gal. Viña a falar da miña experiencia na abogacía. Lamento toda esta enxurrada de artigos, pero xa digo, algún día botaré de seu man e diría: eu escoitei que tiña dereito a unha escritura en galego e logo como era aquilo. Bueno, existe esta toda a legislación e eu quería que soubese desde a súa, que coñecese desde a súa existencia. Bueno, a miña experiencia no exercicio da abogacía en galego. Ben, eu teño que dicir que a miña experiencia é positiva. É certo que a Administración de Xustiza segue sendo moi reacia, moi opaca a penetración da lingua galega. Pero tamén é verdade que cada vez se escoita máis o galego nos estrados. Cada vez escoitase máis xuíces, máis fiscais que falan galego, máis
compañeiros máis avogados que apostan polo galego, funcionariado. Eu emprego galego en todas as actuacións, tanto nos escritos como, como oralmente. E a verdade é que podo dicir que non podo dicir nunca tiven problemas, tiven algunha incidencia, pero son para min tan anecdóticas ao longo destes anos de exercicio que non considero que nin sequera necesiten, vamos, casi nin a súa alusión. Hasta pensaba se aludiría ou non aludiría hoxe a elas, pero sí. Porque o que me chama a atención é que para min están situadas no ambiente político nestes momentos. Son tres incidentes que me sucederon este ano. Nunca antes no exercicio, xa levo bastantes anos exercendo, me sucederan. Entón, eu empezo a encadralos no momento político que estamos a vivir, por desgraza. O meu balanzo é, como dicía antes, positivo, é óptimo. Eu exerzo, ademais, estou exercendo nun despacho que precisamente o galego me serviu, me abriu a porta para introducirme nel. Empecé como pasante e continuo neste despacho. O galego sérveme para forxar unha marca de identidade propia, ben definida, algo que, como en todos os sectores, sirve para caracterizarnos. Observo, ademais, que a actuación que se realiza no xulgado en galego, para ben e para mal, experta sempre, suscita interese, e fago sempre coa seguridade, coa confianza que me ofrece o artigo 142, ao que aludía antes, da Lei de Axuizamento Civil, porque, como dicía, teño dereito a facelo con total normalidade e ese acto é completamente válido. Pero xa digo, afortunadamente, cada vez somos máis. Como introducir o galego no procedimento xudicial? Eu, no primeiro escrito que dirixo ao xulgado, ben sexa no escrito de demanda, ben no escrito de contestación, alego sempre, aludo, invoco, o artigo 9 da Carta Europea das Linguas Rexionais ou Minorizadas. Requiro que o procedimento dali para adiante sexa seguido en galego. E cal é o resultado do meu requerimento? Bueno, a verdade é que estimo, así por riba, nun 10%. Como vedes, falábamos da opacidade da Administración de Xustiza. Teño xa, eu exerzo en Vigo, teño xa con coñecemento que xulgado atende o meu requerimento e cales non. E cales mesmo me teñen manifestado o letrado da Administración de Xustiza, os secretarios judiciais, me teñen dito, encantada de coñecerte, así que eres ti, póñenme cara, porque lle resulta tan extraño que precisamente fan que queiran coñecerme por ese motivo. Este 10%, sinceramente, é moi, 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 moi variável. Vexamos, empeza o procedimento con un escrito meu ou con un escrito da parte contraria e eu solicito, requiro. E a continuación, emiten unha dilixencia de ordenación en galego. Pasa o tempo, evólveme unha dilixencia de ordenación por calquera outro motivo en castellano. E eu volvo a dicir, non, é que eu quería que o procedimento se seguise en galego. Ben, e volvemos ao galego. E entón é un vai e ven de galego, ás veces, cando a esa funcionaria ou ese funcionario lle acorda. Porque o certo é que hai que recoñecelo. Os funcionarios non fan máis que o que a súa aplicación informática yo permite. E é por iso que digo que o Estado español non pon os medios nin fomenta o cumprimento da Carta Europea das Linguas Rexionais e Minorizadas, ao non garantir o dereito a escolla de escolla lingüística no procedimento que establece o artigo 9 da Carta Europea de Linguas Rexionais e Minorizadas. É triste, pero xa vos comentei que ao Estado español lle encanta sempre, por arriba, ratificar ao máximo nivel para incumprilo tamén ao máximo nivel. E como podemos facer como usuarias, cidadás, non vos desexo un preito, con isto non quero dicir, pero se por casualidade, en algún momento da vosa vida, ninguén está libre, se ve obrigado a acudir aos tribunais, tende en conta que sen efectos adversos de ningún tipo podedes dirixirvos ao vosso letrado, ao vosso abogado de confianza e pedirlle que o vosso procedimento se siga en galego. Podelle extrañar ou pode que non, pode que xa sexa unha persoa sensible. E por iso teñades
un feeling con esa persoa. Ben, en todo caso, penso que non hai máis que de defender a lingua, exixila, ser o mellor un pouco lembrar que os nosos dereitos están aí non para que non os pisoten, para exercelos, sempre cun sorriso, nada máis. Moitas grazas.